Moi boas a todos os que nos siguen e os que nos ven, e especialmente, como digo sempre, a xente do rural. Hoxe vamos tratar un tema que está xerando na sociedade pois un pouco de faladurías que non son do todo certas e a xente chega a conclusións pois que non son a realidade, non? Concretamente refírome á enfermedade hemorráxica epizootica, que é unha enfermedade que parece que ven dos renos ou dos alces e depois se traspasa ao ganado bovino, pero dai non pasa, non? Para falar deste tema profundamente e que nos aclare ben a enfermedade, pero tamén co obxectivo de que o ser humano pois está completamente libre de calquer risco de padecer esa enfermedade. Ese é o obxectivo, non? De branco en botella. E para falar do tema temos a unha persona pois especializada en el, é moi sabia. El é profesor de enfermedades contaxiosas na Facultade de Veterinaria de Ourense e, ademais, é o decano. El é Gonzalo Fernández. Gonzalo, benvido e grazas por atender a petición de Revista África. Vale, moitas gracias a vos. Gonzalo, empezamos por dar unha explicación de que é esta enfermedade, en que consiste. Bueno, a xente xa lesiona máis a lingua azul, que é unha enfermedade que se parece moito a esta, a diferencia que en o caso da lingua azul afecta máis as ovellas, en este caso as ovellas non se ven afectadas, non? Senón, en algún caso se afecta o vacún. É unha enfermedade transmitida por culicoides, para que nos entenda a xente, pois son uns mosquitos moi pequenos que están, digamos, no ambiente, que transmiten enfermedades, que está descrita máis en África, en Asia, en América, principalmente en América, por exemplo, co cervo da cola blanca, afecta menos aos rumiantes domésticos, pero dentro dos rumiantes domésticos o que menos afecta, digamos, é a cabra, menos a ovella. En vacún é certo que sí hai algúns casos clínicos e algún caso grave, pero, bueno, en xeral, a maioría dos animais infectados non teñen unha clínica grave, pero, bueno, sí hai algún animal que pode padecer enfermedade. Sí, porque a semana pasada a Consellería de Medio Rural, bueno, é unha enfermedade que a principios de ano se deron algún caso en Andalucía, no sur, e pouco a pouco veuse estendendo hacia o norte, non? E, como dicía, a Consellería de Medio Rural a semana pasada, pois, comunicou 4 casos, 3 na provincia da Coruña e un na provincia de Ourense, en ganado bovino, vamos, en vacas, non? Sí, afecta principalmente polo que contan, claro, é unha enfermedade que en España empezou, como ben dís, o ano pasado, a final de ano, na zona sur, ven de África, igual que pasou coa lingua azul, que veu de África, con isto do cambio climático estamos tendo cada vez máis enfermedades que venen de lá, pouco a pouco se foi, claro, ao transmitirse por estes culicoides ten unha época de transmisión, é dicir, non se transmite todo o ano, se transmite na época, pois daqui a outono, novembro, bueno, ahora con este clima que temos xa non, porque o frío, digamos, a estes culicoides les vai mal, non? Entón hai unhas épocas de maior transmisión. Esta época de transmisión pois subiu hasta, bueno, pois toda España, pois está en Cantabria, está en outras zonas, non só en Galicia. O que dis é importante o que comentabas antes, é unha enfermedade que non é zoonose, é dicir, non hai ningún tipo de limitación de uso de produtos, nin de importaciones, nin exportaciones. De feito, se fai controles sobre elementos de animais, eso sí, porque os animais infectados se van a outra zona poden levar a enfermedade ser picados por culicoides de outra zona, non? Pero para todo o tema de produtos de consumo humano non existe ningún problema. O sea que, a parte de estar controlada, tan pronto se dá un caso nun animal, nunha vaca ou nun boi, ou non sexa, está controlado en ese momento, é o que diste,
me imagino que xa, por exemplo, se é unha vaca xa non se muxirá, por así dicirlo, nin o leite se irá á cadea, No, non? no, no. Aínda Non que, ten, aínda non que ten non ningún haya problema. riesgo. No, non hai ninguna limitación en ese sentido. Ai, non. Non hai ningún risco. Ao non existir risco, non hai ningún. O importante é que cando hai unha vaca con síntomas, intentar illarla do resto con insecticidas para evitar a transmisión a outras vacas do mesmo rebaño. Polo que me contan en zonas de Zamora e por aí, que xa levan máis tempo, normalmente afecta máis a granxas en extensivo, porque son as que, digamos, está máis o medio ambiente onde máis posibilidades de que les piquen os culicoides. É moi importante diagnosticalo cuanto antes e facer un tratamento sintomático para evitar que vaya máis e ser rápido xunto con unha terapia antibiótica para evitar complicacións bacterianas, pois digamos a melloría da vaca é moito máis fácil, non? O sea Pero que, non hai o ningún sea que, problema desde o punto de vista do consumo. Non se debe dicir ni siquiera que non se debe de muxir, porque non ten ningún problema. Eu bebería perfectamente dunha vaca con justamente alerxía, non teño problema. o sea que a xente que toma leite ou que coma carne que este completamente tranquila, que non hai ningún risco de contraer a enfermedade, de ninguna maneira, imposible. Non, Nada, ni aunque te picara un mosquito deses, tampouco te pode transmitir a enfermedade, o sea que o non sea hai que posibilidade somos ninguna. completamente inmunes Sí, sí, por calquer vía, non? Por a así calquera decirlo. vida. Ajá. E os animales suelen padecer uns síntomas leves ou morren ou... Bueno, está descrito como máis grave en certos ambientes silvestres. En vacún, polo que se está vendo, porque claro, é unha enfermedade nova, en Europa, empezou en Italia, despois en España, tampouco houve tantos casos se están estudiando, pero o que sí se ve é o que te comentaba antes, o que me comentan veterinarios de outras zonas, é que sí que se non se fai un illamento do animal, se manteñen a transmisión e, bueno, durante un tempo tes unha vaca un pouco mal, outra un pouco máis grave, tes intentar cortar eso para evitar a transmisión entre elas. É certo que algunhas vacas teñen cuadros moi graves, non? Non é un porcentaxe moi alto, pero sí que están aparecendo. pero sin risco para a súa vida, vamos. O sea, No, hai mortalidade. Non hai, é moi alta, pero hai unha mortalidade. hai un Por iso índice de é mortalidade pequeno. importante facer o diagnóstico o máis rápido posible e facer un tratamento sintomático de antiinflamatorio porque produce unha inflamación de las vías respiratorias e da cabeza, da boca, bueno, para que nos entenda un pouco a xente, non? Sí, sí, sí. O que están dicindo é que canto antes se faga un tratamento rápido nos primeiros síntomas é máis fácil de que o animal se recupere. Vale. Pois entonces os que teñen risco son os ganadeiros porque poden perder a súa vaca, pero po ser humano non hai risco ningún, que quede ben claro. Gonzalo, teño entendido tamén que sobre esta enfermedade, bueno, ao mellor por razóns como ti dicías, non, que é unha enfermedade todavía nova, ao mellor non hai o suficientemente estudios sobre ela, non? Porque teño entendido que eh, aparte si hai o tratamento mediante antibióticos, pero non hai vacuna de momento. Se está traballando para facer unha vacuna ou algo, Bueno, non? é un virus, os antibióticos o que se utilizan é porque produce llagas e lesións na boca e Uh nas vías respiratorias é para que, digamos, co antibiótico que fase que non se complique cunha bacteria e encima, pois, sexa máis grave. O que non hai vacina, por qué? Porque é nova en Europa, en Estados Unidos afecta principalmente aos cervos. Claro, sacar unha vacina para cervos, pois Pero, non ten moito futuro económico, entón os laboratorios pois está non claro. desarrollan vacinas, non? Japón xa si sacou unha vacina. O problema que hai que as vacinas, aquí hai varios serotipos. Digamos, non é como o COVID, que había variantes que iban aparecendo, estes son máis diferentes todavía. E claro, a vacina de Xapón non te vale para aquí, porque é outro serotipo. Entonces, tes que utilizar unha vacina realizada aquí, non? Veremos se a enfermedade, pois,
como vai evolucionando claro, facer unha vacina, pois hai que facela e ten que ter interés comercial tamén, ou compromiso de que se vai a utilizar, non? Sí, está claro que evidentemente os laboratorios que son os que fan as vacinas, o sea, para eles supón unha inversión moi grande, pois sacar unha vacina evidentemente ten que ter unha salida no mercado para poder rentabilizalo, non? E para iso, é o que distí, teñense que dar moitos casos, que ao mellor nun futuro, como a enfermedade pois está empezando, pois ao mellor nun futuro serán tantos casos que ao mellor pois será a situación de que algún laboratorio pois se poña con elo porque terá demanda como Xapón, si a fixo é porque xa houve bastantes casos e lle foi rentable Temos a facelo. sorte, pasou o mismo, cando entrou a lingua azul non existía vacina, e enseguida se veu que iba a haber unha vacinación xeral a propia España desenrolou a vacina, Ajá. porque en veterinaria somos unha potencia en vacinas de Europa, non? De Uh-huh. feito, incluso certas vacinas se estuveron do COVID estuveron envasando en laboratorios veterinarios. E de aí temos boa noticia, porque se fora, por exemplo, un virus que destes que non hai vacinas é complicadísimo desenrolar unha vacina, pero neste caso non temos a experiencia en España incluso da lingua azul, que é un virus da mesma familia, para que nos entendamos, digamos, non hai esa problemática de que non pode haber unha vacina se fai falta, non? O sea que, se se dera o caso, habría vacina, porque como te dice, Galicia pois ten xente preparada para sacala enseguida, como se demostrou, como te dis, no COVID. Algunha peculiaridade máis a sinalar desta enfermedade ou... Non, que a xente conozca, pregunta ao veterinario cando hai algún animal que presenta unha sintomatoloxía que le poda facer sospeitar, comunicalo, porque é importante que non se movan animais de unhas zonas a outras para evitar a diseminación da enfermedade. Se conseguimos que non se disemine, digamos, as granxas afectadas, pois van a ter problema, pero despois van a quedar inmunizadas, é dicir, podemos chegar a conter a enfermedade, non? Se non declaramos ou non despois se moven animais, pois é moi complicado o restringir o movimento da enfermedade. Uh-huh. O sea, facer un chamamento entonces aos gandeiros que teñan algún caso, pois que non tarden en comunicalo ás autoridades competentes para tomar as súas medidas e ao mesmo tempo o que dis, que non trasladen os animales para que non haya risco de propagación da enfermedade, non? Sí, sí. Bueno, pois quedámonos entonces con eso, de que non é unha enfermedade grave, é unha enfermedade nova, pero o que é fundamental é destacar e deixar ben claro que para o ser humano é completamente inmune. Non hai ningún tipo de riesgo. Pode comer carne, pode tomar leite sin ningún medo, que non hai ninguna posibilidade de que poda sufrir xa non ese contagio deste virus, sino de nada. Non padece nada. Eso hai que deixalo claro, non, Gonzalo? E, bueno, eu sempre digo que eu traballei en Mamite moitos anos e sempre digo que se hai algún produto que se controla casi diariamente é o leite. Non hai un produto no mundo que se controle como o leite. Eso podemos estar seguros de todo. Perfecto. Bueno, pois ese era o obxectivo deste branco en botella. Despedímonos aquí, entonces, vémonos noutro programa con outro invitado. Agradecerlle a Gonzalo, profesor de enfermedades contagiosas da Facultade de Veterinaria de Lugo, e decano tamén, agradecerlle o que estuvera aquí e que tuveran pois a declaración dunha persona pois preparada e informada sobre o tema para que teñan a completa seguridade de que non hai ningún perigo por ser humano. E aquí deixamos. Gracias, Vale, Gonzalo. gracias a vos.